Independentemente de que traballemos moito coa sexualidade, a autoestima e a sexualidade son cousas que están vinculadas, non? É dicir, a mocidade cando se relaciona entre ela, pois un dos criterios, un dos elementos que van a estar en xogo é a estima persoal que teñan de si mesmo. Entón, independentemente de que pareza unha temática desvinculada, está totalmente relacionada. De feito, moitas das dificultades que vamos a topar no terreo das relacións persoais, das relacións de parella, van a estar asociadas con situacións de baixa autoestima. Basicamente, o que intentamos traballar é fomentar unha visión positiva de si mesmos, que sexan capaces de sacarlle valor ás súas fortalezas e aos seus aspectos, digamos, nos que se poden sentir máis valiosos, porque é certo que o que topamos no día a día é que habitualmente suelen ser os aspectos críticos e negativos os que teñen presentes, non aqueles que de mellor poderían ser sumatorios para poder medrar de unha maneira máis satisfactoria e presentarse ante os demais dunha maneira máis segura. O fenómeno Instagram, onde a túa imaxe ten que estar aí, ten que estar dunha determinada maneira para ser alguén, porque a día de hoxe parece que se non existes nunha rede social, pois eres como invisible para o mundo. E xa non é que teñas que aparecer, sino que ademais tens que aparecer cunha determinada imaxe estética, cun determinado corpo, cunha determinada pel, con determinados patróns que parece que son os exitosos e para ser unha muller ou un home, digamos, cos patróns de beleza estandarizados. Podemos entendelo, pero a cuestión é que as campañas ou os obradoiros ou as formacións ou as mensaxes que podan chegar na que se intenta dar valor a aspectos positivos da estima persoal ou darlle valor a algo tan sinxelo como é a diversidade, non? É dicir, que as persoas somos diferentes en todos os aspectos, no físico, na cuestión de cualidades e valores persoais. É difícil traballar e que a mensaxe cale cando hai outros medios, non? Como pode ser os medios de comunicación en moitos casos, que traballan e reman cara a outro lado. Si, nos centros querotemais, pois somos un equipo profesional onde hai diferentes ramas profesionais, onde unha delas é a psicoloxía. Entón, os mozos e as mozas que pensan que teñen dificultades neste campo, pois poden achegarse a algún dos centros querotemais para plantexar as súas dúbidas, as súas dificultades e para ser atendidos. Totalmente gratuito, confidencial e anónimo.